Que tal? Moi boas tardes. Pois sí, Raúl, dende este faro imos seguir neste especial Eclipse Mediodía percorrendo Galicia nun programa que facemos en directo co mar e coa Torre de Hércules, virándonos ao fondo. Estamos en Oleiros, no Faro de Mera, que vai ser un balcón privilexiado para seguir a eclipse na súa totalidade. Iso claro, se as nubes o permiten, pero xa lles avanzo que o día está espléndido, que o sol loce neste ceo despexado. Neste programa especial imos estar moi atentos á evolución do ceo, pero tamén a todos os dispositivos de seguridade que xa están en marcha en Galicia e que deben ter en conta a hora de facer os seus desprazamentos nas próximas horas. Estamos neste faro de Mera, xa lles digo, coa torre co faro ao fondo, pero en realidade estamos despregados por todo o país. Ao meu redor, Lugo, Lalín, Ribadeo, a Estaca de Bares, a Coruña, Fisterra. Son tan só algúns dos puntos, porque as cámaras da Televisión de Galicia xa están repartidas para recoller como se viven estas horas previas e para contarlles todo o que teñen que saber para gozar ao máximo dun fenómeno único. Aínda imos sumar un punto de directo máis, a estrada, por ali comezamos precisamente, porque para esta tarde prevense milleiros de desprazamentos na nosa comunidade, hai moitísima expectación polo eclipse. Isto tradúcese tamén na necesidade de que os equipos de emerxencias traballen en coordinación. Na sede do 112 Galicia está constituído o CECOPI, o órgano que xestiona todo o operativo. Gloria, dende alí o presidente da Xunta pide que se sigan todas as recomendacións. Sí, efectivamente, dende este Centro de Coordinación das Emerxencias da Estrada, o presidente da Xunta pide a todos os cidadáns que, independentemente do punto de Galicia no que vexan a eclipse, sigan sempre as recomendacións ou as indicacións que lles dean os equipos de emerxencia despregados no lugar. Alfonso Rueda insiste en que, se é preciso consultar algunha dúbida, se faga sempre nas canles oficiais. O presidente Rueda explicou que a Xunta, que o Goberno galego leva tempo traballando neste plan especial en colaboración co Goberno central para que a de hoxe en Galicia sexa unha xornada de celebración. Coordinación entre as administracións para que todos gocemos da eclipse. É unha maneira tamén de promocionar o noso territorio, somos un dos lugares máis privilexiados de España para poder verlo. Por lo tanto, traballamos coordinadamente entre a Xunta e o Goberno central para que todo este preparado. Para facilitar os desprazamentos, a Xunta habilitou máis autobuses. A Xunta de Galicia reforzou o servicio de transporte público por estradas, máis que o habitual hacia as zonas onde é previsible que haxa máis desprazamentos e, por lo tanto, decirlle a xente que ten ese medio a disposición. Rueda pide que se sigan os consellos dos profesionais das emerxencias, sobre todo nos puntos onde haxa aglomeracións. No día das dúas noites, todo o sentidiño vai ser pouco. O país enteiro vai parar para mirar o ceo, pero para que a xornada sexa histórica para ben, as autoridades pídenos que colaboremos como un gran equipo. Hai que ter paciencia para este tipo de cousas, por lo tanto... Hai que planificar, hai que anticiparse a hora de desplazarse aos lugares en onde se vai a ver eses eclipses. Anticiparse e comportarse con civismo. Non nos vamos a apurar, vamos a aparcar ben, non vamos a bloquear as entradas. O obxectivo é gozar do momento, non complicarlle a vida aos demais. Nas estradas imos atopar centos de axentes controlando os accesos e o primeiro aviso vai directo para os condutores. Nunca utilizar as gafas de eclipse durante a condución. E ollo que coa emoción ás veces esquecemos a lóxica máis elemental. A foto dun momento non pode gravar o final da nosa vida. No mar, o dispositivo de salvamento tamén está en alerta máxima. Se van ver o eclipse dende a auga, hai dúas regras de ouro para hoxe. A primeira... Que non vaya máis xente
está permitidas nos certificados que levan as embarcacións. Pero tamén As luces, equipo de seguridade, unha velocidade axeitada. Mentres tanto, os hospitais e os PAC reforzan as súas urxencias por se alguén mira o sol sin protección. Las lesiones no suelen aparecer en los primeros momentos, suelen aparecer en los síntomas, suelen aparecer días después. O reto da seguridade é enorme, pero cun pouco de civismo e moito sentidiño, a tarde de hoxe debe ser inesquecible, independentemente de onde o vexamos. E eu creo que é perfectamente posible que cada un dende o seu sitio pode disfrutalo, é dicir, dun xeito extraordinario. Disfrutémolo, que está nas nosas mans. Breve. Para que vela eclipse sexa unha experiencia inesquecible será necesario todo ese dispositivo, pero outro aspecto fundamental vai estar no ceo e ten nome propio, as nubes. Imos repasar a esta hora como está a situación en 3 puntos que están dentro da franxa de totalidade. Por exemplo, na cidade da Coruña, con esa imaxe de dron que nos chega dende as praias da cidade herculina. Imos tamén a Lugo, a cidade das murallas, prepárase para a eclipse deste serán e asistan os ceos neste momento ali. Estamos tamén en Ribadeo, na Mariña, onde seguen moi de preto a evolución das nubes coa esperanza de que o ceo estea xa completamente despexado pola tarde. E tamén en Fisterra, a fin do mundo, o último punto de Galicia, os ceos ali están totalmente despexados. Esa é a situación neste momento, pero claro, está o importante como vai estar o ceo en Galicia contra as 8:28, 8:30 da tarde, a hora exacta da eclipse. É a pregunta do millón e a pregunta que lle facemos a nosa compañeira do tempo. Que tal, Marta? Pois levamos un par de días cunhas circunstancias moi semellantes ás que se dan onte, o que nos permite ir confirmando o que vai pasar ás 8 da tarde. Este é o satélite da foto fixa do que pasaba onte, e aí vemos nesas condicións semellantes como estaría esa néboa situada neses concellos que van ao sur da provincia da Coruña, dese litoral máis noroeste, precisamente ata Camariñas, e vemos tamén a Mariña con certa nebulosidade. O resto de Galicia vai gozar dunha visibilidade perfecta. En principio estánse a dar esas condicións desta hora, ben como apuntabades e podíamos ver en directo, continúan esas nubes que tamén é o agardado desta hora sobre a Mariña, algo enganchadas en Malpica e nas Rías Baixas, boca xa da Ría de Vico. Estaremos moi pendentes ao longo da programación de como vai indo esa evolución. A eclipse é un fenómeno total, por fin chegou o día e iso xa se nota nas rúas, a nosa comunidade está paralizada por este fenómeno. Por exemplo, Alberto, na Coruña, agárdanse as praias ao tope e moitísima xente tamén nas zonas máis altas. E falas de que Galicia está paralizada, Marta, pero tamén moi concretamente esta cidade da Coruña, porque é un dos puntos quentes para ver este fantástica eclipse solar en toda a península. Dende as 10 da mañá aproximadamente xa se cortaron algunhas das rúas, tamén estradas para acceder aquí ao centro da cidade. E ollo, porque cando falamos de que a Coruña é un punto quente non estamos exagerando, porque, atendan, está a eclipse solar, que o sabemos absolutamente todos, pero que tamén son as festas de María Pita, tamén se celebra o Teresa Herrera aquí en Riazor, e ollo, porque este mediodía desembarcaban 16.000 persoas de 5 cruceiros. E ben se notaba, ben se nota agora polas rúas daqui do centro da cidade. Como se imaginan, isto é un reto tremendo de seguridade ao que se afrontan as autoridades. Teñen protección con helicópteros polo aire, tamén está salvamento marítimo no mar, e uns 300 efectivos que están en terra aquí no centro da Coruña repartidos por 40 puntos de observación. Un reto de seguridade que din as autoridades que está todo listo. Un especial da Eclipse que está traballando o acceso ao Monte de San Pedro na Coruña. Alcaldía, todas as áreas implicadas e máis de 300 efectivos hoxe para que todo saia ben. Pois dende o posto de mando que temos instalado na Coraza do Orzán, porque teño que estar traballando tamén xusto a esa hora, así que ali o verei. O acceso ao Monte de San Pedro na Coruña está restringido dende primeira hora. Está cerrado para los coches. Porque esta é unha das mellores localizacións para gozar da eclipse. Dende as 9 da mañá non deixa de chegar xente.
Están cogiendo sitio con sillas y con la comida para estar aquí todo el día. Cotizanse os bancos e tamén a sombra, porque aínda faltan horas pro tan agardado fenómeno. Cosas para picar durante todo el día, pues lo típico de una tortillita, empanada y demás, algo para tomar. Fan cálculos no horizonte e buscan tamén as mellores vistas. Esta parella veu a posta dende Murcia. Hemos venido a las 9 de la mañana para coger un sitio precioso. Mira la vista que hai. De máis preto, este grupo vende Laxe, porque ali a eclipse non é total. Pois as sillas, unha sudadera por se fai frío, comida e pouco máis. Customizada chega esta parella de norteamericanos. Chegaron nun cruceiro. Hoxe hai 6 atracados no porto. Best location. And also heard the city is beautiful. A mellor localización, unha cidade preciosa, din, que hoxe se prepara para un evento histórico. O tránsito de provedores é incesante. Penso que chego con casi o doble do normal. 2 toneladas aquí en Coruña. Estrella Galicia vendeu para hoxe case un 10% máis de cervexa só na cidade. Os seus técnicos están montando 50 surtidores extra. Polo do eclipse, pois estamos montando grifos pois en moitos lugares. E nos restaurantes tampouco folgan, este ten unhas vistas privilexiadas. Teñen reservas para cea dende hai máis de 3 anos. O menú, por suposto, inspirado na eclipse. Un postre que es como unha luna llena, ¿no? Un eclipse de sol. Desconvocada a última hora a folga, a hostalería coruñesa agárdalle unha xornada intensa. O interese pola eclipse únenos os galegos e esa unión vaise evidenciar de forma moi estreita entre 2 concellos onde estamos en directo, Lalín e Ribadeo. Un da provincia de Pontevedra, outro de Lugo, pero os dous hoxe coa vista no ceo. Teñen prevista unha actividade conxunta e van estar conectados por satélite. Comezamos polo Deza. Iria, xa se está instalando a pantalla no altar do Sol para facer realidade esa conexión. Así é, Marta, ás miñas costas, nese escenario, está xa preparada a pantalla coa que se vai a realizar esa conexión nunha xornada con moreas de actividades aquí dende o Altar do Sol en Lalín, que comezarán contra as 6 da tarde con charlas divulgativas tanto a importancia deste monumento megalítico como sobre a eclipse co profesor José Ángel do Cobo, e despois xa será o tempo da eclipse. Posteriormente haberá música con Camaño e Meixeiras, Fillas de Casandra, DJs, para enlazar tamén coa Noite das Perseidas, que hoxe están no seu máximo esplendor, pero para coñecer un poquinho máis como vai ser esa conexión coa Praia das Catedrais de Ribadeo, estamos con Elena Blanco, que é a concelleira, Begoña Blanco, perdón, que é a concelleira de Turismo de Lalín. Moi bo día. Como vai establecerse esa conexión? Bueno, pues tanto en Ribadeo como en Lalín teremos unha persoa encargada de facer de mediador, que serán os que van a dar paso un poquinho tanto ao profesor do Cobo como a persoa que acompañará ao profesor do Cobo. Iremos pois vendo simultaneamente tanto a imaxe dende Lalín como dende Ribadeo. Ambas as dúas estarán en pantalla e ao mesmo tempo, pois o profesor do Cobo aparecerá de fondo para que los vai explicando xusto o momento antes do eclipse, durante e tamén despois do eclipse. Claro, unha unión para vivir a eclipse xuntos, pero tamén en previsión de que puidera pasar algunha nube para que ninguén se perda nada, non? Efectivamente, eu creo que aí Lalín hoxe vai dar a imaxe que necesita Ribadeo. A verdade que Ribadeo é un lugar espléndido para poder disfrutar do eclipse, pero como sabemos todos, a provincia de Lugo pois moitas veces pois conta con esa néboa e pois lo menos se van a poder disfrutar tamén de como se ve dende Lalín o eclipse, aínda que é moito menos tempo que dende Ribadeo. Todo preparado para unha xornada de divulgación da eclipse e tamén festa, non? Para enlazar despois coas Perseidas, que hoxe é un día grande para a astronomía. Sí, nos este día, a verdade, que todos os anos como Concello Starlight pois xa o disfrutamos normalmente, pero hoxe quixemos montar un festival donde tanto astronomía, arqueoloxía, por eso tamén buscamos este conxunto megalítico adicado, pois neste caso ao Sol e á música, pois que estén perfectamente conectados para que a xente pois disfrute hasta o último momento e logo despois que xa se quede cas Perseidas con ese moi bo sabor de boca que se queda, non? Moi ben, pois moitísimas grazas, Begoña, por atendernos. Sabemos que tenes un día complicado, eso sí, temos que lembrarlle a xente que se achega ata aquí con tempo, hai autobuses para non saturar isto de coches, mesmo nas horas, nos momentos centrais da eclipse vai estar o tráfico pechado para que nada interrumpa ese fenómeno único. Falábamos de que estamos conectados con Ribadeo, ali está o noso compañeiro Xoan Pereira.
Pois aquí en Ribadeo o que hai tamén é unha pantalla xigante para poder seguir esa retransmisión en directo no aparcadoiro principal da Praia das Catedrais. Este é un punto xeográfico privilexiado, porque aquí estamos xusto no centro da línea central que proxecta a lúa de sombra, e por iso vai ser máis longo esta eclipse aquí, ou vaise poder disfrutar máis tempo. 1 minuto 49 segundos, que fai que moita xente, moitos visitantes, escollesen este punto para vir hoxe, pois tanto en coche, en caravana, como nos buses reforzados que hai, e que vai permitir tamén, se o tempo permite, poder disfrutar desta eclipse aquí en Ribadeo. Hai que estar tranquilos, pedir prudencia, normalidade, aplicar sentido común, e, por tanto, cando se ven as caterais, eu creo que é bon facer ese paseo, usar as vías de comunicación que están perfectas para pasear e disfrutar da costa, e se ven en coche tamén hai aparcadoiro, bueno, pero con tranquilidade, con armonía, con disciplina, creo que todo vai salir perfectamente. O feito de que a eclipse se vexa máis nunhas zonas que noutras fixo que se reforzara a oferta de transporte público prevendo os fluxos dominantes, que basicamente na nosa comunidade seguen a dinámica de sur a norte para a ida e ao revés para o retorno. Por iso o principal reforzo faise ao longo do eixo atlántico tanto por estrada como por ferrocarril. Venía lleno el tren, la verdad que solo quedaba un asiento cuando fui a cogerlo y me sorprendió, pero bueno, supongo que es porque la gente querrá venir a ver el eclipse más al norte. Yo lo vi todo normal y sin problema ninguno. Ya no sé esta tarde, pero ahora mismo bien. Renfe duplicou nesta xornada os trens entre Vigo e A Coruña ofertando 1.400 prazas a maiores, pero ainda así, nalgúns trens esgotáronse os billetes xa na venda anticipada. L'avevo già comprato da giorni. E sin problema? No problema. Por estrada tamén se reforzaron os servizos. Arriba ampliou as súas liñas entre Lugo e Ribadeo e tamén de Ribadeo a Foz. E Monbus fixo outro tanto coas que atende habitualmente desde Vigo ata A Coruña e Ferrol. Hace 2 horas salió un bus y salió otro dentro de otras 2, o sea que no suele haber mucho problema por ello. Y si incluso va lleno, meten otro bus para poder llenar a los que falten. No hay problema ninguno. Male a este reforzo de rutas durante esta mañá, o que predominaban nas estacións eran viaxeiros que simplemente seguían o seu camiño. Vamos a ver en Muxe. Sí. Eclipse? Sí, en Muxe. Sí. Na, vou no ver no medio do mar que hai, bueno, o fago remontón xusto nos cadra con entreno, así que verei no por ali pola ría. Creo que non me desplazaría ata Ferrol por ver un porcento máis do eclipse, aínda que cambia moito. Moitos mesmo preferían ir a contracorrente. Voy a Vigo, sí, para ver el eclipse ahí, porque espero que no hay mucha gente, y a Coruña, sí. Eso hay que verlo donde estés, está. Que me voy a tener que mover de casa, si no lo veo, no lo veo. No, sí, sobre todo por evitar aglomeracións. Es demasiada noticia, tampouco es para tanto. En fin, quiero decir. Os autobuses están circulando xa, así que aproveitamos tamén para mirar a situación das estradas nestes momentos. Facémolo coa imaxe que nos chega en directo das cámaras da Dirección Xeral de Tráfico. Comezamos polo que en unhas horas pode ser un punto crítico, é a avenida Alfonso Molina, un dos principais accesos á cidade da Coruña. O tráfico nestes momentos non ten grandes complicacións. Moita atención porque na AP9 sí que houbo hai uns minutos especialmente complicacións, sobre todo nas peaxes, na peaxe dende Santiago a Coruña. Dende o mediodía houbo retencións en varios puntos desa autoestrada, hai coches, como lles digo, agardando nas peaxes, aínda que nestes momentos precisos a situación é un pouquiño mellor. Hoxe reforzouse, contolles, o persoal nas cabinas desas peaxes, pero quedamos moi pendentes da situación ao longo deste especial eclipse mediodía para mantelos informados de todo o que acontece nas nosas estradas. Hai un lugar onde non perden de vista o sinal de todas esas cámaras para ir controlando o estado o minuto a minuto do tráfico. É o Centro de Xestión do Tráfico do Noroeste na Coruña. Hoxe, Eduardo, agardase unha xornada de moitísimo traballo, polo tanto, vixilancia. A eclipse está considerada pola DXT un evento de alta afectación ao tráfico, que se coñece como un EVAT. Desde este Centro de Xestión de Tráfico do Noroeste calculase que se han monitorizar ao longo de toda a xornada máis de 350.000 desplazamentos adicionais, isto é, por riba dos que hai calquera outro día de mediados do mes de agosto. Hoxe, ademais dos profesionais deste centro, un total de 323 axentes da Garda Civil de Tráfico están sobre o terreo nas estradas e puntos máis
máis estratégicos de Galicia para garantir a seguridade en todos eses desplazamentos. Son case un 70% máis que calquera outro día de verán, o que dá conta da trascendencia deste evento natural do que levamos moitos meses falando e máis dun século sen poder presencialo. Coñecemos tamén a situación do tráfico na Mariña, unha comarca onde a eclipse vai ser total. Esta é a A8 en Ribadeo, na Ponte dos Santos, e a fronteira por estrada entre a nosa comunidade e Asturias. E miramos tamén o sur do país, na estrada AP9, altura da Ponte de Rande, na área de Vigo. A imaxe de circulación fluida nestes momentos, apenas algúns vehículos, nada que non sexa habitual nas xornadas diarias. A eclipse moviliza milleiros de persoas e todas as medidas de seguridade son poucas. En Vigo, por exemplo, Mar, o Concello ampliou o horario de salvamento e socorrismo. Sí, Marta, hoxe están todos os servizos alerta e con reforzos porque Samil vai ser un lugar de excepción para observar a eclipse, coas xies de fondo, agora mesmo con algo de néboa, pero a previsión é que levante pola tarde. A eclipse non será total, pero chegará a un 99,4%, así que agardase moitísimo público. A última hora, en pleno fenómeno, socorristas e salvamento estarán activos. Amplían o seu horario normal ata as 9 da noite para ter unha resposta rápida ante calquera tipo de incidencia de darse durante e despois do fenómeno. Este é un dos lugares, pero hai moitos en toda a Costa das Rías Baixas en Galicia onde ver este fito histórico e mesmo en barco. De feito, os fondeos nas CIES están esgotados dende hai semanas. É unha xornada especial, diferente para todos os galegos, pero hai un colectivo que o vive con grande emoción. Falámoslles dos científicos neste set da Televisión de Galicia, dende este Faro de Mera. Hoxe temos o luxo de contar con Xavier Pérez. Xavier, moi boa tarde. Hola, moi boa tarde. Había moitas ganas xa de chegar a este momento. Sí, a verdade é que foron moitos meses de expectancia este día, como iba a estar o ceo, ahora queda vivilo. O momento cumbio arredor das 8:30 desta tarde, non? Sí. 8:28, é un momento máis agardado. Sí, exacto, temos, bueno, depende da zona de Galicia onde observemos, pero a fase de totalidade non vai a durar moito máis un minuto e vai a ser entre as 8:27, 8:28, 29 da tarde. Xavier, nese momento, que imos ver? Pois, por un lado, vamos a deixar de ver algunhas cousas, vamos a deixar de ver a luz do sol, porque nese momento a lúa vai tapar por completo o disco solar, e o que imos a comezar a ver é precisamente esa atmósfera do sol que durante o día permanece invisible, porque a fotosfera, que é moito máis brillante, nos deslumbra, non nos permite vela, e precisamente cando a lúa tapa o sol vamos a poder ver esa corona solar que é como un disco difuminado de luz, unha especie de halo moi bonito alrededor da lúa. Xavier é investigador da Universidade da Coruña, ti valo vivir dun xeito moi especial, pero ninguén, seguro, ninguén vai quedar indiferente, non? Non, eu penso que, bueno, no meu caso nunca vi un eclipse solar total aínda, é algo que podes pasar unha vida inteira sen ver, e precisamente por iso velo dende a miña cidade, a verdade que é algo que, bueno, co que non podo estar máis agradecido. Dende a Coruña, pero dende que punta vas ver? Pois a verdade é que aínda non o teño moi decidido, en función de onde haxa menos xente, penso que moita xente o fará así, penso que seguramente dende as praias, dende Orzán ou por aí, se hai sitio. Pois tomamos nota da túa recomendación, a praia do Orzán, por exemplo, se queda algún oco. Xavier Pérez, graciñas por acompañarnos hoxe neste especial Eclipse Mediodía. Moitísimas grazas, desfruta moitísimo destas horas previas e tamén dese momento da eclipsa. Gracias. Moitas gracias. Tomamos nota desas localizacións, pero nós queremos tamén recompilar outras das propostas dos concellos galegos, desas actividades que prepararon. A eclipse cruzará a nosa comunidade e máis de 150 concellos experimentarán a escuridade completa, polo que compre escoller ben o lugar de observación. Yo vivo en Sada y pienso hacerme en plena playa a disfrutar del evento cósmico. Ir a unha praia cerca de Finisterre, por aí, que penso que se pode ver moi ben. Creo que por Coruña, porque polo que estuve preguntando tamén a ChatGPT é das mellores zonas.
Sí, pero a Mariña será o epicentro, Ribadeo e Burela os primeiros en quedar a escuras. Aquí a totalidade vai rozar o minuto e 49 segundos. A só un segundo de diferenza virán Barreiros, Foz, Cervo e Xove. Esta será unha das zonas nas que se espera unha maior afluencia, como tamén está previsto que pase na cidade da Coruña, onde xa están habilitados múltiples puntos de observación. En Riazor, el Orzán, eso va a estar muy lleno, es donde mejor se va a ver. Entonces, bueno, nosotros vamos a ver un poquito y será ahí. ¿Vosotros en dónde? Donde vivimos, que vivimos ali donde adomos, se acaso vemos desde a ventana da casa. Ahí lo vamos a ver, idílico. A sombra tamén irá avanzando cara ao interior. Viveiro, Ortigueira, As Pontes, Vilalba, Guitiriz, Friol son algúns dos concellos que están tamén dentro da zona de totalidade. E canto máis baixemos, máis curta vai ser a escuridade ata chegar a Viana do Bolo con apenas 9 segundos. Pero ademais a eclipse chegará acompañada de observacións guiadas e actividades divulgativas que organizan os distintos concellos e música con concertos programados en Valdoviño, Muros, As Pontes, Fisterra ou A Coruña. O día da eclipse xa está aquí, pero aínda moitos teñen dúbidas sobre onde ir a gozar del. Pois ben, teñan en conta que na nosa comunidade temos preto de 30 zonas prohibidas. Fai uns meses as autoridades pediron xa unha lista de sitios que non cumprisen, por exemplo, o requisito de ter grandes aglomeracións. Pediron información sobre que zonas se podía, digamos, facer unha acumulación grande de hasta 5.000 persoas e nós tivemos que facilitar uns puntos. Eses puntos que facilitamos, pois evidentemente aquí no Castelo de Castrodouro non se poderían xuntar 5.000 persoas e si o mellor pois, ao longo da sala rexistral. Na provincia máis afectada será Lugo, con 17 puntos prohibidos, a maior parte deles na Mariña, como o Fociño do Porco, o Parque dos Condes en Monforte e ata 6 puntos diferentes no concello de Barreiros. Na Coruña serán 8, incluída a Torre de Hércules ou a zona de Furnas, en Oleiros. Pontevedra, con 3, e a menos afectada será a provincia de Ourense, que só ten a pista forestal de San Martín como zona prohibida. Un dos puntos limitados será o Castelo de Castrodouro, iso sí, con matices. Isto é unha zona de exclusión porque evidentemente aquí con vehículo non se podería xuntar esa, digamos, aglomeración de xente. Evidentemente que poida acceder a pé ou queira acceder a pé dende aquí, se el considera que é unha boa, que é un bo punto de, digamos, de observación de eclipse, pois poderá subir. Os accesos estarán cortados para vehículos, evidentemente. En moitas zonas o acceso estará controlado polas forzas de seguridade, polo que é mellor seguir as recomendacións para non ter sorpresas á hora de poder gozar do eclipse. Entre todas esas zonas hai só unha na que vai ser a primeira, sí, a primeira en gozar deste fenómeno en toda España. A eclipse vai entrar a Galicia pola Estaca de Bares, no concello de Mañón, e ali está Laura, neste especial Eclipse Mediodía. Sí, efectivamente, estamos a falar dun punto clave e é que se prevé que este sexa o primeiro lugar da península onde poida verse a eclipse. E isto que significa? Pois significa que sería un dos primeiros lugares onde podería apreciarse esa proxección da lúa, iso que denominan umbra, cun factor engadido, e é que aquí conflúe o Atlántico e o Cantábrico, o que aínda fai máis espectacular esta situación. Que hayamos venido por el eclipse, que da casualidad que es el eclipse hoy. Somos una familia gigantesca, vamos a estar como 20 personas buscando un sitio ideal, pero que no esté tan masificado como esto. Y nos parece un sitio muy bonito y además coincide con el acontecimiento del eclipse y entonces pues pensábamos aprovechar para verlo por aquí. Ese, Estaca de Bares, será o primeiro lugar onde van ver a eclipse, pero viaxamos tamén ata o último solpor da península. Ese último punto onde se pon o sol é na zona de Cabo Touriñán, en Muxía, e en toda esa zona o sol ofrece un espectáculo a diario. Estamos moi preto, en Fisterra, e aínda que non está dentro da franxa de totalidade, Tania, na fin do mundo a eclipse vaise vivir dun xeito especial. Pasa múltiples. Temos un problema para poder escoitar a nosa compañeira. É un fenómeno histórico. Ás 8:28 da tarde, a lúa
ocultará o sol, dependendo de onde esteamos, o día vaise facer noite. Na metade de Galicia poderemos gozar dunha eclipse total, noite completo, co ceo estrelado e no resto será parcial. A Televisión de Galicia ten espallados directos por todo o territorio para non perder detalle de todo o que dea de sí este momento astronómico irrepetible. Pois o que hoxe agardamos que sexa ese momento de gran sensibilidade, de felicidade, fíxense, era na antigüidade entendido como un sinal, normalmente un sinal negativo, unha advertencia de feito. Así o vían, por exemplo, os romanos. O maior legado material que nos deixaron está en Lugo, coa súa muralla, patrimonio da humanidade. Queremos saber, Patricia, como vivirían hoxe os romanos este eclipse? Pois vivíano con moitos menos coñecementos científicos, menos avances tecnolóxicos, pero a fascinación polas eclipses parece exactamente o mismo. Estamos con Marcos Iglesias, presidente da Asociación de Recreación Histórica Senatus Lucos Augusti. Marcos, boas tardes. Boas tardes. Ves con atrezo. Sí, este es el báculo del César en este caso, que es el personaje que yo interpreto durante las fiestas de las de Lucus. Decíamos que os romanos herdaran os coñecementos sobre a astronomía dos gregos, dos babilonios, é dicir, falamos das élites, sabían perfectamente o que era un eclipse. Sí, tenían, como tú dices, habían heredado ya esos conocimientos, eran capaces de predecir muchos fenómenos astronómicos, los eclipses, por supuesto. De hecho, ese conocimiento, esa capacidad de poder predecirlos, les sirvió en alguna ocasión para ganar alguna batalla. Entonces, sí que tenían un conocimiento bastante grande de ellos. Que existir o conocemento non significa que o pobo en xeral nin lera Séneca, nin lera Plinio, nin soubera nada deso. No. Entón, aí é onde entra a parte de superstición, de religiosidade, e é onde entra esa interpretación dos eclipses como un elemento de poder. Utilizaban os eclipses. También, sí, a ver, eran símbolo de presagios o de augurios, o sea, como un augurio podían utilizarlos muchas veces políticamente y religiosamente. De hecho, en alguna ocasión, para evitar una votación incómoda o para evitar hacer una campaña militar que no convenía por cualquier motivo, utilizaban esa capacidad de predecir un fenómeno como un eclipse como un mal augurio o un mal presagio para non llevar a cabo esa acción. Moitas gracias, Marcos. Pois, como vedes, a fascinación polo astro rei era exactamente a mesma que hoxe en día. Eso demostra que un día como hoxe, milleiros de persoas vayan desplazarse a lugares emblemáticos, nun lugar que é patrimonio da humanidade. Noutros entornos tamén haberá milleiros de persoas, por exemplo, donde ti estás, Patricia Barreiro, no Castro de Baroña. Sí, este será outro dos lugares elixidos por moitas persoas para seguir a eclipse. Falamos do Castro de Baroña, en Porto do Son, un lugar con moitísima forza simbólica que se levanta e se asenta sobre un istmo rodeado de mar. Aquí a eclipse será parcial, pero ante a grande afluencia de xente que se espera, o Concello puxo en marcha xa un plan e un dispositivo de seguridade no que se van a coordinar e traballar conxuntamente o Exército, a Garda Civil e a Policía local, entre outros, para garantir os accesos e, sobre todo, para que eses accesos queden despexados en caso de emerxencia. Para o Castro de Baroña será a primeira eclipse de sol destas características despois de moitos anos. O anterior fenómeno foi en 1905, pero este poboado da Idade de Ferro foi devolto á luz en 1933 grazas a unhas escavacións. Hoxe convértese nun dos escenarios máis fermosos de Galicia para este solpor tan especial. Un divulgador astronómico galego leva percorrido o mundo para ver eclipses totais de sol. Hoxe vaina ver dende a súa propia casa na Coruña. Afeccionado desde neno á astronomía, Óscar Blanco estuda hoxe os astros de xeito profesional. Atraenlle os eclipses e viaxa polo mundo para fotografalos. Leva 9, o 10º observarao desde a súa casa na Coruña este 12 de agosto. É un momento moi intenso, non se fai noite pechada, é unha especie de crepúsculo estrano, empezamos a ver unha ou dúas estrelas como moito, pero si se ven algúns planetas, e sintes que estás baixo a sombra da lúa. É algo curto, porque o eclipse vai durar un minuto e pouco, depende da zona, pero é un momento moi intenso.
eu levo moitos polo mundo e penso que vale moito a pena. Para a maior parte da xente, o do 12 de agosto será o primeiro eclipse total de sol na súa vida, unha ocasión única. Moita xente terá visto os eclipses parciales, seguramente, terá usado este tipo de gafas, de filtros, pero no momento da totalidade, iso que habería que explicar moi ben, nese minuto e pouco que vamos ter o sol tapado por a lúa, isto non fai falta, isto hai que quitalo, para poder disfrutar deste fenómeno da totalidade. Entonces, con sentido común, evidentemente, se miramos o sol durante o eclipse e aínda non está tapado, teremos que usar isto, pero cando chega a totalidade non. O anterior eclipse total de sol na Península Ibérica foi hai máis de 100 anos e durou un segundo. Xa ven que hai auténticos cazadores de eclipses. Algúns amantes deste fenómeno xa chegaron estes días a Mariña, por exemplo, dende os Estados Unidos, pero para moitos de nós será a primeira eclipse total de sol que poderemos ver. Temos neste set da Televisión de Galicia a Mateo Fernández, da Universidade da Coruña, ele é experto en cosmoloxía e radiación de fondo. Mateo, moi boa tarde. Moi boa tarde. Esta primeira eclipse para moitos e moitas de nós supón un momento seguro moi emocionante, tamén para ti. Sí, non desde a parte do traballo, porque non traballo con eclipses, é un fenómeno moi localizado e a cosmoloxía estuda o universo como un todo, non fenómenos locais, pero para min é moi especial, evidentemente. Estamos a falar estes días, Mateo, dun trío de eclipses, pero dese trío esta é a mellor. Probablemente por a zoa que ven desde a que se verá o eclipse é o máis importante, porque verase prácticamente desde toda a Península Ibérica. O do ano que ven únicamente verase en Cádiz e Málaga, Ceuta e Melilla tamén, e o de 2028 non será total, como si serán estes dous. Facemos, se che parece, Mateo, tamén un poquinho de memoria. Levamos moitísimo tempo agardando, podemos dicir, máis de 100 anos, 114 anos por un minuto, importantísimo, porque non había un eclipse total dende 1912, non si? Efectivamente, e incluso de 1912 só chegou a verse nunha raya moi pequena en Galicia e durante moi pouco tempo. Anteriormente, a principios do século XX, en 1905, sí que viuse outro, e probablemente teremos que esperar outros 100 anos para ver o seguinte. Isto dá pois un pouco imaxe da importancia, non, que ten este momento que imos ter esta tarde e o rexistro histórico que quedará sobre todo para os científicos, non? Efectivamente, sí, para nós, digamos que os experimentos que xa queríamos hacer durante a eclipse xa están feitos históricamente, pero sigue habendo cousas, por exemplo, desde o campo da bioloxía, do estudo dos animais e como reaccionas ante a falta de luz, no que aínda podense facer moitas cousas. Pois Mateo Fernández, experto en cosmoloxía e radiación de fondo, moitísimas grazas por acompañarnos hoxe, por darnos estas achegas. Boa tarde. Nesta última eclipse total de sol non había esa mesma expectación que na actualidade, pero os xornais sí que se facían eco e os astrónomos seguían de preto o evento, que ao final resultou un tanto decepcionante porque apenas durou un abrir e pechar de ollos. Foi xusto 2 días despois do fundimento do Titanic, o 17 de abril de 1912. Supostamente Galicia era un dos mellores lugares para a observación desta eclipse solar e o epicentro situouse no barco de Valdeorras, ata onde se desprazaron numerosos astrónomos cos seus equipos. Unha foto da conta da expectación espertada entre os veciños. Mesmo houve unha grabación actualmente extraviada. Pero foi na localidade berciana de Cacabelos onde houve o maior dispositivo de medios para observar o fenómeno coa asistencia mesmo de membros da Sociedade Astronómica de París. E consérvanse 12 fotos realizadas polo pioneiro do cine José Selier en que se ven as distintas fases daquela eclipse. Non obstante, o certo é que o evento resultou un pouco decepcionante. 2 segundos de duración e unha franxa de totalidade de apenas varios kilómetros. En realidade foi unha desas raras eclipses chamadas anular total. A que de verdade deixou Galicia ás escuras foi a de 1905, o 30 de agosto. Os xornais facíanse eco tamén como agora das horas e dos mellores lugares para vela, e hai fotos de xente observando o fenómeno nos cantóns da Coruña.
Non existían lentes especiais, aínda que os máis prudentes e informados empregaban, como noutros lugares, cristais afumados con alcanfor, un truco que fixo furor na época. O caso era vela, porque o certo é que con máis ou con menos medios as eclipses nos fascinaron sempre dende as orixes da nosa historia. A de hoxe vai ser, ademais, unha xornada con altas temperaturas, con algúns avisos, alertas, incluso por calor. En concreto, hai alerta laranxa no interior de Pontevedra, na montaña de Ourense, e na comarca de Valdeorras, onde os termómetros poden superar os 40 graus. É un aspecto máis a ter en conta nun día en que Galicia ten activo o seu plan de emerxencias. Temos connosco o conselleiro de Presidencia, Xustiza e Deportes, Diego Calvo. Moi boa tarde. Hola, boa tarde. Ese plan que é tan necesario nesta xornada. Bueno, a verdad que o activamos a semana pasada por prevención, non? Para que todos os que intervimos nunha emerxencia estivésemos preparados, désemos conta de cales eran os recursos que íbamos a poñer a disposición, que estiveran perfectamente coordinados e no caso de que sexa necesario poder activalos sin perder un minuto, non? Por lo tanto, eu creo que era necesario. Hoxe mesmo pola mañá tivemos unha reunión do CECOPI de novo, que é o Centro de Coordinación, onde estamos todos presentes, facendo un seguimento e vamos a estar toda a xornada ata ben entrada de madrugada, pendentes de como se vai desenvolvendo o día e, sobre todo, tamén o retorno, non? Que tamén nos preocupa. Falaba eu en concreto desas altas temperaturas que se prevén para algunhas zonas e o risco que pode supoñer para a xente, sobre todo que leva moitas horas agardando ese momento, pois parado nun punto, non? Con ese punto que buscan privilexiado, pero ollo con eses termómetros. Supoño que isto tamén se ten en conta. Sí, nos intentamos primeiro concienciar a xente. Primeiro, eu creo que o máis importante era dicirle a todo o mundo que para ver o eclipse non era necesario en Galicia desplazarse ou facer viaxes, que cada un o podía ver na súa casa ou no seu entorno si quería. En caso de facer desplazamentos e querer desplazarse a algún sitio para velo, pois o que hai que ter un pouco de sentido común e paciencia, sabendo que vai haber aglomeracións en algún punto, que teñan cuidado, que a hora de ver o eclipse sigan as normas que durante días os medios de comunicación e mesmo nas canles oficiales fomos ofrecendo para que sexa con seguridade, e despois a volta que o fagan tamén escalonadamente, non? Que se todos queremos sair, vayamos a donde vayamos á mesma hora, vamos a facer tapóns, vamos a facer retencións e, polo tanto, paciencia, protexerse do sol durante o día, porque máis aquí tamén pega duro, que é importante, pero sentido común, para poder ter un día e celebrar unha festa que é o eclipse e non ter problemas ou ocasionar problemas tamén ao entorno. Hai unha cidade quizáis especialmente sensible porque suma a eclipse un evento deportivo. Falo da Coruña, dese partido entre o Deportivo e o Real Madrid, o Teresa Herrera. Supoño que aí tamén haberá pois máis ollos, non, postos. Sí, evidentemente, porque hai un estadio con 30.000 persoas, además vai ser un cheo importante. Facía moito tempo que non viña a Madrid a xogar a Riazor. Hai ou vai haber ao longo do día 5 transatlánticos, máis de 20.000 personas circulando pola cidade durante todo o día. É certo que a hora do eclipse creo que todos os barcos van a sair a mar unhas horas antes, pero durante todo o día hai unha carga poboacional moi importante, non? Polo tanto, hai máis policía que nunca, hai máis seguridade que nunca, pero eso non é unha garantía para que non ocurra nada, ni moito menos. O máis importante é o sentido común, evitar eses puntos ou evitar as horas e ir con tempo, non? Porque se un vai moi apurado se desespera nunha pequena retención. Entón, o máis importante é ir con tempo a donde queiras desplazarte e facelo con seguridade. Do que nos di, conselleiro, quedome con que estaremos nos movendo con moitísima seguridade en Galicia, polo tanto protegidos, e que teñamos moito sentidiño que tantas veces nos fai falta, pero nesta ocasión en especial. Grazas, conselleiro de Presidencia Diego Calvo, por acompañarnos neste especial Eclipse Mediodía. Moitísimas grazas. Moitas grazas a vos. Bueno, sen dúbida, Galicia é un lugar privilexiado. Todos os anos prodúcense varias eclipses solares nalgún lugar da Terra, pero que un eclipse total pase exactamente por unha mesma rexión é algo moito máis infrecuente. Nun mesmo lugar poden transcorrer décadas ou máis dun século antes de volver vivir un fenómeno semellante. Por iso, cada eclipse total convértese nun acontecemento único para toda unha xeración. Hai algo que nunca debemos esquecer. Mirar directamente ao Sol pode producir lesións irreversibles na visión, mesmo cando boa parte do Sol está tapado pola Lúa. Para observalo con total seguridade é imprescindible utilizar
lentes homologadas específicamente para eclipses solares, certificadas segundo a normativa internacional. Outra opción excelente consiste en observar a eclipse mediante sistemas de proxección indirecta ou instrumentos equipados con filtros solares certificados. Tamén é importante a elección do lugar para observar este momento histórico. Viaxaremos ata a Coruña para descubrir como se verá exactamente dende a contorna da Torre de Hércules, porta de entrada da eclipse á Península Ibérica. Xa estamos na Torre de Hércules, o faro romano máis antigo do mundo en funcionamento. Dende aquí podemos simular con absoluta precisión como vai evolucionar a eclipse. Esta é unha zona restringida a que non se poderá acceder o 12 de agosto, pero grazas ás novas tecnoloxías podemos recrear como será ese momento histórico. Atended agora, observad o Sol. Pouco a pouco a Lúa comeza a cubrir o disco solar. A luz cambia de tonalidade. As sombras fanse máis suaves. A paisaxe perde contraste. Nos instantes previos á totalidade, a iluminación resulta completamente diferente á dun amencer ou un solpor. É unha sensación difícil de describir, como se o tempo se detivese durante uns minutos. O que estamos vendo non está grabado no exterior. Estamos dentro do FEI Coruña, estudio inmersivo. Este plató utiliza tecnoloxía de produción virtual baseada en pantallas LED de gran formato e no motor gráfico Unreal Engine. Hai días difíciles de esquecer e hoxe será un deles. Todos imos lembrar que estábamos facendo e con quen nese preciso instante. Se algo tivemos, foi tempo e información para planealo a conciencia. Con amigos, máis un día destos históricos, un pouco como a final da Copa, non? Cando che pregunten dentro de 20 anos con quen viches, pois mira, con estos amigos. Hoxe pola mañá xa fui á panadería a comprar pan para facer bocadillos, vou coa familia, rapaces e rapazas, polo tanto vai ser unha tarde inolvidable. Vamos a ver el eclipse en casa dun hermano mío que vive en Carril, enfrente de Cortegada, y entonces pues allí se va a ver bien. Sí, tenemos pensado ir a la playa y quedarnos luego para más tarde a ver las lluvias de estrellas que vienen tamén. Vou coller aquí ahora mismiño unhas pinturiñas para preparar unha caixa para os nenos, para mirar o eclipse, e iremos aquí á playa do Campanario, en Bamio, que é a nosa playa donde é familiar e tal, estaremos entre amigos e tal, pero veremos algo de comer, e o típico, miraremos o eclipse ali cos nenos e pasar a tarde. Outras van pasar esta tarde como outra calquera. Algún plan vou a facer salsa de tomate, que se me estropean os tomates na finca. En moitas familias a eclipse está a ser tamén unha fonte de conflitos. A miña nai me está dicindo que temos que ir a Coruña a ver o eclipse, pero eu quería pasar o día con os meus amigos. Existe un conflicto familiar, como ya habéis visto, porque él quiere estar con sus amigos, yo quiero estar con nuestros amigos, pero bueno, seguramente gana mi parte, o sea que no le queda más remedio. E será que non demos lata de abondo co eclipse, que hai quen mesmo despistou o día. Hoy es el eclipse, verdad. No, me lo pierdo, justo me coge en medio del tren. Bueno, voy a estar en el AVE, a lo mejor desde ahí lo puedo ver. Dentro das múltiples opcións para seguir a eclipse hai unha a que só vai poder asistir un grupo moi pequeno de privilexiados. Uns 30 astrónomos van poder seguir este fenómeno dende un avión de Iberia. Iso sí, tamén vostedes poderán seguir, se o queren, no especial desta tarde da Televisión de Galicia e da Galega, a esa imaxe da eclipse que envíe Xosé Manuel ese avión. Case todos imos estar esta tarde mirando cara ao ceo para ver a eclipse. E digo case todos porque hai un grupo de afortunados que van estar nun voo fretado por Iberia para seguir máis de preto como a Lúa oculta o Sol. Son un grupo de astrónomos e ese voo sairá a 7:15 dende aquí, dende o aeroporto de Barajas, coa intención de seguir a eclipse dende a provincia de Palencia. En concreto, ao norte da provincia de Palencia, a uns 10.000 metros de altura. Aí, o voo IB 1473
perseguirá a Eclipse. Nos piden que planifiquemos el vuelo para que estemos en este punto geográfico a esta hora, que serán las 8:29 locales aquí en la península, ¿no? Hacemos una especie de hipódromos de espera para siempre garantizar que en ese momento estemos en el sitio justo. Ao fronte do avión estarán o comandante Javier Lopera e o piloto Javier Meana. Este último ten formación en astrofísica. Este vuelo exigirá un pasito más. No es únicamente ir de un punto a otro de la mejor manera posible, sino que los tiempos son muy importantes. El objetivo principal es hacer llegar a todo el mundo que nos estará siguiendo el eclipse de sol. Unha vez situado o avión nas coordenadas exactas, traballo dos pilotos, queda saber como van facilitar unha sinal que tamén se poderá ver aquí na Galega. En el avión tenemos un equipo que hace la captación de la imagen y la retransmisión, y en tierra se hace la distribución de la señal a través de diferentes servidores, y es un proyecto técnicamente complicado. Tenemos cámara en movimiento, tenemos un astro al que hay que fotografiar, cambios de luz, tenemos un montón de elementos que son complejos. O avión, un Airbus A321 XLR, irán uns 30 astrónomos do proxecto Xelios, unha iniciativa que organiza viaxes a distintos puntos do planeta para observar eclipses e outros fenómenos celestes. O voo leva o código IB1473 en homenaxe ao ano de nacemento do astrónomo Nicolás Copérnico. A franxa de totalidade que atravesa España é hoxe un fervedoiro de xente. Calcúlase que esta semana chegaron alí case 500.000 de turistas adicionais. Pero Soria, León e Palencia son os lugares estrela. Poñamos no mapa a aldea soriana de Borovia, con apenas 228 habitantes, sen case tráfico nin luz artificial, pero cun pequeno observatorio astronómico. Unha chea de visitantes enchen xa a aldea para ver a eclipse. No mar, os que vayan esta tardiña nos barcos Transmet que fan a ruta Valencia-Ibiza viaxarán con astrónomos da Universidade de Valencia que orientarán o buque nun punto concreto para non perder nada e instruiránnos sobre o fenómeno en varios idiomas. E aínda que o seu sexa un plan máis humilde, os barqueiros da Albufeira de Valencia tamén teñen cheo para os seus paseos de hoxe. No Parque Natural do Gorbea, en Vizcaya, os montañeiros xa subían de mañá para coller o mellor sitio. E no Parque Zoolóxico Sensa Viva de Navarra regalaban lentes coa entrada. Alí, casi máis que a eclipse, o obxectivo é observar o comportamento dos animais. A Garda Civil ten o día moi ocupado. En Lleves, Guadalaxara blindarán o observatorio en que seguirá o fenómeno parte do goberno. E na abandonada poboación burgalesa de Villalibado encargaránse de garantir a seguridade dos 30 científicos da NASA que escolleron ese lugar para seguir a eclipse. Son as 3:23 da tarde. Esta é a imaxe das praias da Coruña. Ao longo desta tarde ben seguro que os bañistas van se incorporar eses que escollen este lugar para ver o fenómeno astronómico do século. E ben seguro que a praia de Riazor vai ser o escenario escollido por moitos. Alberto, pulsamos o ambiente desta hora. Claro, Marta, a Coruña é o punto de entrada desta eclipse en toda a península. Aquí vai haber 40 puntos de observación e a situación aquí agora mesmo no centro pois notase que hai algo especial. O tráfico compórtase diferente e tamén os fluxos de xente. Hai moitísimos visitantes, xente que ven de Galicia, pero tamén de fora, como é o caso da Aitana. Aitana, que tal? Hola, bien, gracias. Contanos, por que escolleches a Coruña para vir aquí e de onde vas ti tamén, por certo? Bueno, nosotras somos de Valencia, pero estábamos en Ogrove y desde ahí solo se iba a ver al 99% y como queríamos vivirlo pues de manera especial, hemos venido a Coruña, que iba a hacer buen tiempo y nunca lo habíamos visitado, entonces hemos aprovechado y también dicen que se come muy bien, así que nada. O pa completo? Sí. Xate desas gafas? Sí, ya las tenemos. Nos costó conseguirlas, pero bueno, al final ya las tenemos. Son visitantes que veñen ata aquí esperando algo do eclipse e imoslle preguntar a Mar, no teu caso, que é o que esperas dun eclipse solar total?
Pues realmente no tengo muy claro qué espero, pero sea lo que sea, lo espero con mucha ilusión, porque al final es una de esas cosas que solo ves una vez en tu vida, puedes preguntarle a tus padres o abuelos y seguramente nunca lo han experimentado, y al final es un fenómeno astronómico que nos afecta a todos, nos afecta a nosotros, a los animales, va a ocurrir de repente una oscuridad completa, ese frío, el anillo de diamantes que se va a poder ver, las perlas de experimentar todo iso. Mira, Mar, aproveitamos e fai unha cousa, dillos coruñeses os que veñan aquí, onde vai estar situada a Eclipse? Exactamente, según mis cálculos, va a estar situada encima de lo que es esa parte azul y desde aí se podrá ver a las 8:30 el eclipse total de sol. Gracias, Mar. Mar non coñece ben a Coruña, evidentemente o estadio de Riazor, onde, por certo, esta tarde tamén se vai celebrar o Teresa Herrera. Por certo, coruñeses, xente de Galicia que veña ata aquí a atender a Televisión de Galicia, porque estaremos toda a tarde informando de como transcurre a situación aquí na Coruña. Si, Alberto, dicía unha das túas convidadas hai un momentiño que viñan dende o sur cara ao norte de Galicia, porque aquí tamén lle dicían que se come moi ben, e que os locais hostaleiros teñeno todo a punto para vivir este acontecemento único. Menús especiais, música e outras sorpresas que dispararon xa as reservas, tanto en hotéis como en bares e restaurantes. Un atardecer dende o Monte de San Pedro é sempre unha compañía perfecta para un menú con estrela. Sitilla es una maravilla todos los días y ese día yo creo que bueno, pues vamos a prestar un poquito más de atención si cabe para que la gente pueda venir a verlo y ampliar un poco nuestro espacio para poder dar cabida a todo el mundo que nos está llamando y que bueno, pues que lógicamente quieren venir. Unha proposta gastronómica especial con pratos tan suxerentes como un cóctel de mezcal e ervas do monte. No menú tampouco han faltado os produtos do mar e como sobremesa vamos a terminar con un postre especial para ese día. Ese postre va a ser una bola de oro que normalmente hacemos dorada, pero justamente para ese día la vamos a hacer en color gris porque bueno, pues va a ser un poco la luna, ¿no? La luna que le vamos a poner pues como una especie de nube de algodón también para evocar, bueno, pues esa parte del sol con un poquito de dorado, esa parte de la luna con ese toque gris, así un poquillo, bueno, un poquito brillante incluso por ese sol que va a alumbrar. A Hostalería da Coruña quenta motores para unha xornada histórica con reservas case ao completo, especialmente en toda a fachada marítima do Orzán, onde os pequenos establecementos preparan tamén alternativas. Mira, algunas tapas, algo para la gente, darle los lentes para que pueda verlo y no le haga mal a la vista, obviamente, y quizás alguna churrascada o algo más, algo que podamos habilitar y poner bien, ¿no? En orden. A música vai completar toda unha programación complementaria coa que o sector hostaleiro quere poñer o seu grao de area nesta data. Vamos a montar también una especie de fiestecilla en la parte de fuera, aquí en la zona que tenemos nosotros, para esa gente que se quedó sin reserva, tanto en el restaurante como en la taberna, que puedan venir a disfrutarlo también con nosotros. E gozar dun acontecemento único con estas vistas ao Atlántico de pano de fondo. E despois de xantar, que? Pois despois de xantar hai un tempo de espera, pero non se preocupen, tiramos man da galega.gal e ali temos unha canle específica cos contidos sobre a eclipse, entre eles, eclipses de cine. Foi un inventor e ilusionista británico o primeiro que filmou este fenómeno astronómico en Carolina do Norte. Desde entón, o Sol, a Lúa e a Terra aliñáronse no cine con diferentes finalidades narrativas. En febreiro de 1961, un eclipse real serviu de escenario para gravar a crucifixión en Barrabás. E no 68 anticipaba un cambio trascendental na humanidade. Chegaba a era da intelixencia. Era 2001, unha odisea no espazo. En las culturas primitivas se creía que lo que ocurría en el cielo era un reflejo de lo que ocurría en la Tierra. Por eso se creía también que durante los eclipses la oscuridad reinaba por encima de la luz. Son só algúns dos filmes cos que anticiparnos o que pode chegar en só 4 días. ¿Quieres hablar con alguna de nosotros? Xa xantamos, xa fixemos tempo de espera. E que mellor forma de acabar o día que cunha gran festa que temos preparada en Ribadeo, Xavier. Sí, o remate do partido entre o Deportivo e o Real Madrid vai empezar na Galega Eclipse Fest, unha celebración na que vai estar a Orquesta Panorama City, Nove Louro e tamén o cantante Francisco. Vai haber música, espectáculo e tamén as mellores imaxes de Eclipse desde distintos puntos de Galicia e vai ser ata ben entrada a madrugada. Hai
hai concertos, hai festivais e despois está a Eclipse Fest, que vai pasar a historia como o grande acontecemento de 2026. Co fondo espectacular da Praia das Catedrais, ata 4.000 persoas poden xuntarse para cantar e bailar cun repertorio do máis divertido para todas as idades. A increíble orquestra Panorama City, o artista urbano do momento Novelouro e o clásico Francisco xúntanse para facerte desfrutar na Eclipse Fest. Colle as túas lentes e prepárate para bailar. En un día como o de hoxe non podía faltar unha historia controvertida e convertida xa en viral. Ela é Maruxa. É unha veciña de Rianxo que en realidade se chama Eclíptica Orbita. Un nome que non podía ser máis acertado para unha xornada como a de hoxe, claro. No bautizo puxeronlle María, pero no rexistro o padriño, un afeccionado á astronomía, asegurouse de chamala Eclíptica. Ela non se enterou do nome real ata que sacou o carné de moto. Incrible. Pero certo, contouno nun programa desta casa. Pois o meu padriño, chamei José Matías, era un home que gustáballe moitas cousas do espacio, lía moitísimo. Entón, pois, alixeu ese nombre, pois, lle gustou a él. E daquela, os padriños eran os que mandaban logo o nombre dos afillados, polos 50 e tantos ou así. Casamos os 55, e depois comprei unha moto, e fui ao xuntamento porque tiña que ter un permiso para dar ca moto eso, como mobilete, e foi non me enterei que me chamaba Eclíptica, que non sabía nin eu misma. Claro, no documento oficial non sai María por ningún lado. O que si temos María é aquí o carné da moto, verdad? E se puideches poñer María. Sí. María Miguens. No outro non. No outro non. Neste tempo do especial Eclipse Mediodía estivemos moi pendentes da situación do tráfico en distintos puntos de Galicia, pero tamén estamos moi pendentes das temperaturas e deses lugares como a Veiga, nos que a Axencia Galega de Emerxencias ten activa unha alerta por calor. Alejandro. Sí, que tal, Marta? Moi boas tardes. Pois efectivamente esta xornada de eclipse vai estar tamén afectada por esas temperaturas, por esas altas temperaturas, e de feito agora mesmo aquí neste concello da Veiga os termómetros roldan os 30 graus e a idea é que continúen subindo. Dende o concello propoñen dous sitios, un deles ese observatorio de Penatrevinca e outro deles esta praia fluvial que queremos ensinarvos agora mesmo en directo, que desta hora xa moitos están collendo sitio para poder seguir este fito astronómico histórico. En relación con esas altas temperaturas, pois durante esta tarde moitos seguramente vanse a dar unha boa chapuzada aquí neste encoro. Dende aquí, dende este concello da Veiga, vamos poder seguir esa eclipse na súa totalidade. Será contra as 8:30 desta tarde e esa ocultación total pois durará aproximadamente uns 43 segundos. Lembremos que estamos nun lugar denominado como zona Starlight, polo que ademais desa eclipse tamén vamos poder ver as Perseidas que agora mesmo están no momento óptimo para poder seguilas.